Centramos a nosa atención nos partidos que teremos esta fin de semana nas diferentes categorías do club Balonmán Culleredo. Xa prácticamente pouco a pouco rematan as diferentes competicións, pero aínda temos partidos ao longo do sábado e domingo. Tamén temos que falar de esa, como sempre, esa viaxe que fan os xogadores das categorías base do clube cullerdense en Semana Santa, ese torneo que disputan dende fai moitos anos ali no país veciño, en Portugal, o denominado Andebolmanía. Pero quen mellor para que nos conte todo isto que un dos adestradores das categorías base do clube cullerdense. Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, quedan aínda partidos, cada vez menos, pero aínda temos cosas que comentar de cara a esta fin de semana. Pero antes, se te parece, comentarle tamén que, como é habitual en Semana Santa, as categorías base do clube, o comentaba eu antes, tamén desplázanse ata Portugal para xogar allí un torneo que xa é un clásico, na denominada Andebolmanía. Pois sí, o torneo de Andebolmanía en São João de Madeira, moi preto de Porto, pois nada, desplazámonos ali dous equipos nesta ocasión, un infantil femenino e un infantil masculino, como xa hai tradición no balonmán culleredo, nestas categorías, pois ir a este torneo, o sea que para nós é un torneo, a verdade que moi cómodo e sobre todo moi apetecible de ir e de xogar, non? Incluso antes o mesmo día no viaxe, sempre facemos unha parada en Penaventura para que os rapaces estén ali pois disfrutando un poquillo das actividades que nos ofrecen o centro de ocio de Penaventura, como tirolinas, bueno, diferentes actividades que podan disfrutar os nenos antes de participar no torneo, e logo xa pois o gordo, non? Que o torneo, estar ali pois dormindo todos xuntos, un partido ou dous cada día, disfrutar de todo o ambiente do torneo, onde hai case máis de 1000 participantes, bueno, a verdade que un torneo internacional moi grande. A organización é de 10, a verdade, estamos moi contentos de volver a participar, e logo, pois, nada, que os nenos teñan esa experiencia de sair da casa por primeira vez co seu equipo, dormir xuntos, estar todo o día prácticamente, comer, merendar, cenar, os partidos, tamén hai parte de unha festa de ocio por parte do torneo, así que, bueno, hai moitas experiencias e moitas sensacións moi positivas sempre neste tipo de torneos. Bueno, a verdade é que neste caso o resultado, ou polo menos o resultado nos partidos, pasan lóxicamente a un segundo plano, aí o que importa é a convivencia e a experiencia, pero tamén hai que dicir que na categoría femenina, me comentabas antes a micrófono pechado, que hai moitísima calidade, pero que o equipo masculino remataba en segunda posición. Sí, penso que nestes últimos anos, sobre todo na categoría femenina, pois o nivel é alto, hai equipos de alto rendemento de toda España, sobre todo o País Vasco, que veñen aquí a xogar este torneo, e eu penso que se reflexa na competitividade dos encontros e das clasificacións no feminino. E logo, pois, sí que é verdade que pois nesta ocasión o infantil masculino pois fixo un gran torneo, e incluso eliminando a dous equipos de Liga Ouro aquí de Galicia, e meteuse na final, unha mágoa que ao final non puido obter ese galardón, ese premio final, pero bueno, nada, é moi contento por a competición que han tenido os xogadores e sobre todo por ese segundo posto. Ao final só dos equipos xogan as finais nun torneo, sobre todo neste tipo de torneos tan grande onde tens que xogar incluso dous partidos no mesmo día, descansas, bueno, a veces se descansa mal, sabemos como son os rapaces, ¿no? De 12, 13 anos, que polas noites pues, sempre poden estar descansando un poquinho menos, están falando, os nervos, por aquí, por lá, pero nada, ao final meteronse na final, unha mágoa que non puderan acadar o primeiro posto, pero nada, moi contentos, e como dicías, ao final non buscamos un resultado concreto neste tipo de torneos, senón que esa experiencia, esa convivencia é o que marcan neste primeiro torneo que saen os rapaces e as rapazas de Culleredo.
Bueno, e aparte desta experiencia que xa é habitual e xa ten un clásico da Semana Santa para o equipo cullardense, tamén hai que comentar, o dicíamos tamén antes, que xa pouco a pouco rematan as categorías e xa dende fai varias xornadas o equipo cadete masculino de Liga Ouro ten asegurada, non, a súa participación na Final Four, pero non vai a ser o único, hai alguno máis. Sí, o cadete masculino pois xa tivo esa recompensa de clasificarse directamente a Final Four, unha mágoa, estivo moi preto, moi preto de clasificarse directamente a un campeonato de España. Nada, queda agora xogar esta Final Four, unha Final Four moi apretada tamén, pero con grandes posibilidades de poder gañala e obter un pase directo a un campeonato de España que eu penso que, en mi opinión personal, o merecen, esta xeración o merece. Sería un premio excepcional para esta xeración, sobre todo para o cuerpo técnico, sería un premio fantástico, ojalá que podamos conseguir ese primeiro posto. Vai ser o fin de semana do 25-26 de abril en Redondela, concretamente en Chapela, así que nada, agora queda esperar os rivais. Queda este fin de semana xogarase a fase de eliminación, a fase previa para xogar a Final Four co sexto de ouro e o primeiro de plata, e a partir de aí xa sabemos os 4 equipos, e nada, só queda esperar, só queda prepararse todo este período de tempo antes da Final Four, xogando partidos amistosos ou incluso comezar agora a Copa Federación, e nada, prepararse para poder estar coas máximas prestacións na Final Four. E logo, pois, o infantil masculino tamén logrou clasificarse para esa Final Four. Esa será dentro de 2 semanas, esta semana non, a seguinte se xogarán esa Final Four no Rosal. Tamén é unha Final Four moi complicada, pero eu penso que o equipo infantil masculino ten moitas posibilidades. Primeiro xogará contra a Línea 21, de aquí da Coruña tamén, e se consigue gañar o seu partido, pois probablemente que a final sea co anfitrión o Novas, que é un gran equipo, quedou terceiro na clasificación, pero no último encontro da Liga o Balonmán Culleredo pois logrou gañar o seu encontro de un gol. Así que non sabemos o que pode ocurrir. Unha Final Four pode gañar calquer equipo, hai que estar moi concentrado e moi preparado para disputar, así que nada, esperemos que tamén o infantil masculino logre esa praza, e xa sería un resultado espléndido para as categorías base de Culleredo, pues meter a 3 equipos de categorías bases nun campeonato de España. Sería algo, creo que teño que recordarlo moi ben, pero que igual sería un ano único, 3 equipos do Culleredo un campeonato de España. Si que 2 foron, habría que revisar aí a historia das clasificacións. Sí, porque aparte do que nos comentas, o cadete e o infantil que disputarán esa Final Four, tamén hai que lembrar que o infantil femenino xa conseguía directamente, non, o seu pase ao Campeonato de España. Sí, o cadete femenino. O cadete femenino. Sí, o cadete femenino conseguiu directamente o pase, había 4 plazas según os números inscritos de equipos en Galicia, e logrou a terceira posición directa. Pouco lle faltou para competir co segundo e primeiro posto, incluso casi o campeonato galego. Bueno, certas baixas importantes pois mermaron o equipo, pero o equipo seguiu crecendo e, bueno, pois al final conseguiron a terceira praza outra vez. Fai 2 anos este mismo equipo conseguiu tamén esa terceira praza, e volven, despois de 2 anos, este equipo pois volve a un campeonato de España, así que tamén é un premio o traballo, o esforzo, o compromiso destas rapazas, e un ano máis pois volverán a disfrutar dun campeonato de España máis. Bueno, todo isto comentaremos xa nas vindeiras semanas, pero ademais xa o que temos aí máis inmediato esta mesma fin de semana tamén, por certo, comeza a Copa Federación. Sí, agora, bueno, esta fin de semana xa comeza a Copa Federación nas categorías juvenís, tanto a masculina como a femenina. O juvenil masculino pois desplazase para Carballo para xogar contra o Siria o sábado ás 4:30, e o juvenil femenino Fisioterapia Benestar pois desplazarase a San Xenxo para xogar contra o mesmo San Xenxo ás 4:30 tamén. A próxima semana pois xa empezarán a comezar incluso
a Copa Federación das seguintes categorías, da categoría cadete masculina, cadete femenina e a infantil femenina e a masculina. Así que nada, moi ben, dos partidos nos veñen moi ben para seguir sobre todo preparando ese campeonato de España, os Final Fours, os que non teñen estas competicións, pois sirve para seguir rodando e acabar o ano pois sempre competindo. Bueno, pois con tantas novas que temos en estas categorías base do clube, nos quedamos en tempo prácticamente para falar do senior masculino, que eso sí, xa como saben todos os ointes, ten os deberes feitos, está xa dende fai varias semanas matemáticamente salvado, que afronta os últimos partidos coa ilusión de conseguir alguna victoria máis, non? Sí, exactamente, a permanencia xa está feita, quedan 3 jornadas de competición, hai que acabar a competición coa cabeza alta, hai que intentar gañar os seus rivais, evidentemente, ven o Carballal, un gran equipo, un histórico de aquí de Galicia, bueno, pois, por que non conseguir esos 2 puntos, como fixose contra a Lalín, ou competir o partido de tú a tú, como se fixo contra o Ingenio, antes de Semana Santa, así que nada, esperamos un gran ambiente en Tarrío, o equipo pois está a adestrar moi ben, o equipo de Fernando Vázquez está entonado, e esperemos que podamos conseguir 2 puntiños máis este fin de semana e outros 2 puntiños na próxima fin de semana en Porriño. Pois o Gallas é xa así, sobre todo para rematar con máis ilusión aínda se cabe esta temporada. Álex, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. A vos, como sempre. Un saúdo, ata logo. Saúdo, chao.